Bueno, pois continuamos estas xornadas sobre desenvolvemento urbano desde aquí, desde o Pazo da Peregrina, desde Ames, e agora, nesta primeira mesa da mañá, imos coñecer cara onde camiñan dúas das grandes cidades galegas, a Coruña, Santiago de Compostela. Xosé Sánchez Bugallo, alcalde de Compostela, benvido, bo día. Moi bo día. Grazas por acompañarnos. A alcaldesa da Coruña, o mismo Inés Rei, bos días. Moi bo día. Dúas cidades referencia nisto das axendas urbanas. A cidade da Coruña, por certo, foi unha das primeiras en asinar este protocolo, un plan no que continúan a traballar para avanzar nesa cidade máis sostible, máis amable, con máis políticas de mobilidade, con máis espazos, ademais, humanizados. Unha transformación a desa cidade, a coruñesa, que imos coñecer de contado, e tamén conta coa súa propia axenda urbana 2030, a capital de Galicia, Santiago de Compostela, pero tamén cun plan propio, que é o Plan Camiño Compostela 2032. Nel planifican tamén ese futuro da cidade. Unha pequena idea de inicio. Queren aplicar os valores da cidade histórica pois a outros barrios periféricos, a outras zonas periféricas. Saberemos máis de contado da man dos dous alcaldes que nos acompañan, cos que imos conversar sobre todo nunha primeira intervención sobre os retos, a modo de contexto. Cales dirían que son sobre todo os retos aos que se enfrontan neste capítulo de desenvolvemento urbano, no caso de Compostela, alcalde? Bueno, seguramente tería que facer unha intervención previa, pero sería demasiado longo, e se logo a lugar, pois xa o clarificaremos, que son as características e o punto de partida de cada unha das cidades. Nos temos determinados retos os que temos que afrontar. Santiago é unha cidade onde traballan 67.000 personas, pero desas 67.000, só 38.000 residen na cidade. Eso quere dizer que cada día temos que acoller a 29.000 personas que veñen a traballar, a outros miles que veñen á universidade, a outros miles que veñen a determinados servicios e o turismo aparte de todo eso. Por lo tanto, o noso obxectivo fundamental, a nosa prioridade absoluta é unha, que as novas xeneracións se poidan quedar en Santiago. Hasta ahora é unha cidade que económicamente está crecendo moito e ben. Os índices de paro que conocemos no día de hoxe son os máis baixos dos últimos 20 anos, polo tanto, podríamos considerarnos razonablemente satisfeitos, pero hai algo que está pasando. Está crecendo moitísimo algunhas patas como o turismo, pero, en cambio, hai unha xeneración formada que ten que buscar o seu futuro fora. Por lo tanto, o primeiro reto, que esa xeneración poida atopar o seu futuro en Santiago. Segundo reto, preservar o noso patrimonio e xestionar unha cidade que é enormemente complexa, porque é moi extensa. Santiago, o casco urbano mide casi 30 km cuadrados, de feito é máis grande que o casco urbano de Coruña, só que con unha densidade edificatoria máis baixa e con unha enorme complexidade no seu interior. Moito solo industrial, tamén moitos parques, moito solo de equipamentos de todo tipo, de tal maneira que desos 30 km cuadrados, en realidad, a parte residencial solamente ocupa 10, apenas a terceira parte desa superficie. Todo iso xenera uns problemas de mobilidade internos, tamén externos, como dixe anteriormente, aos que debemos dar solución. Por lo tanto, garantir o futuro da población, garantir a calidade de vida, a sostenibilidade medioambiental e a propia sostenibilidade económica da cidade. E que o terceiro gran reto viría vinculado ao equilibrio social. Ao facer o mapa social de Santiago, como de calquera outra cidade, descubres toda unha serie de problemas que ao mellor estaban máis tapados de outra maneira. Pois, por exemplo, te preocupan os problemas que afectan a determinado sector da población infantil ou xoven, pero tamén temos un problema importante coa población da terceira idade e coa población da terceira idade que vive sola e que é necesario atender e asistir. Nós temos un 22% máis ou menos de población maior de 65 anos e dese 22% aproximadamente a cuarta parte, un poquinho menos da cuarta parte, vive sola. Bueno, temos unha serie de problemas sociales aos que debemos dar resposta. Por lo tanto, o noso obxectivo é unha cidade amable, unha cidade que ofrezca un futuro
aos seus xóvenes que preserve o seu patrimonio histórico e unha cidade que sea capaz de xestionar todos estes retos e necesidades como as da propia mobilidade, moi sintéticamente. Bueno, imos ir afondando, nos próximos minutos en moitos deles serán algúns compartidos, outros non, coa Coruña, pero sobre todo a alcaldesa, cal diría que son para o goberno que lidera as prioridades de futuro? Ben, pois nada, en primeiro lugar, moi bo día a todos e moitas grazas por la organización deste foro, porque creo que é fundamental dar a coñecer as diferentes axendas urbanas que se basean nos mesmos principios, porque con independencia das características propias de cada cidade, pois Santiago ten as súas, a Coruña ten unhas características diferentes, os alcaldes e os gobernos municipais nos enfrentamos a retos comuns. Falaba o alcalde de Santiago da mobilidade, das políticas sociais, da atracción da mocidade para que se quede na cidade, é dicir, retos comuns que afrontamos pois con diferentes medidas en función das características de cada unha das cidades. Nós fomos unha das primeiras cidades en España en firmar e presentar a nosa axenda urbana e se basea en 5 puntos fundamentais que vou desgranar tamén esquematicamente. O primeiro deles é o territorio, é a configuración territorial da cidade, sobre todo o reto de futuro que temos, que é a integración do porto na cidade, desa parte do porto que se está xa desafectando despois da construcción do porto exterior en Punta Langosteira e que son terreos que teñen que integrarse definitivamente na cidade. Por outra banda, temos que definir o noso modelo urbano pensando en todos os barrios da cidade e dotando a todos das dotacións e dos servizos fundamentais para poder desenvolverse en igualdade de condicións, que é un dos retos tamén que ten a cidade. O terceiro, digamos, dos puntos nos que baseamos a nosa axenda urbana é a sustentabilidade. Temos que buscar nese novo modelo de cidade unha cidade medioambientalmente sustentable, que se base na economía circular, no cuidado do medio ambiente, en todos os principios que guiarán os desenvolvementos medioambientais de aquí ao futuro. Por outra banda está a cohesión social, que é fundamental para que o desenvolvemento da cidade leve o mesmo ritmo en toda a cidade e non existan grandes diferenzas entre unhas zonas e outras. E por último hai que definir o modelo económico e productivo cara ao que queremos enfocar o futuro económico da cidade, e neste caso nós temos unha aposta polas novas tecnoloxías, pola digitalización e por esa búsqueda da economía 4.0, poño o exemplo da cidade das TIC, como novo polo de atracción de talento e desenvolvemento empresarial. Así, a grandes rasgos, sobre esos 5 puntos sobre os que se baseou o deseño da Axenda Urbana da Coruña. Se lles preguntara polas características, polas cualidades que lles gustaría tivera Santiago de Compostela, Coruña, os piares dese modelo de futuro polo que están traballando, que etiquetas levarían? Eu creo que ímos a coincidir bastante, ainda que o mellor a plasmación práctica é diferente. Todos queremos unhas cidades cohesionadas socialmente, efectivamente queremos que todos os veciños da nosa cidade teñan un nivel de vida axeitado e un nivel de atención e de servicios adecuado. Todos queremos unha cidade con futuro na que as novas generacións poidan desenvolver a súa actividade profesional e personal, que construir a súa vida. Non ten sentido preparar xeneracións que, no caso de Santiago, máis do 80% acaban con titulación universitaria para que logo se teñan que buscar o seu futuro fora da cidade, fora de Galicia, sino que temos que facer un gran esforzo. No caso noso, tamén apostamos polas novas tecnoloxías, moi centrados en un ámbito que son as biotecnoloxías, a biomedicina, ahora mesmo, ademais, estánse producindo fenómenos de cambio que eu creo que son bastante comunes, de múltiples empresas que eran pequeniñas, pero que agora teñen 150, 180 traballadores especializados en ámbitos de novas tecnoloxías, temas incluso que poden parecer bastante extraños, eu creo que son o futuro e é unha aposta clara. Cidades medioambientalmente moi potentes. En Santiago temos ahora mesmo uns 300 kilómetros de sendas peoniles no municipio, porque eso me esquecín de decirlo antes, pero temos un municipio dun tamaño moi grande, falei
de un casco urbano enorme de 30 km cuadrados para 190 km de zona rural, con 21 parroquias, que é unha parte moi importante do noso término municipal, que nos aporta calidad de vida, pero tamén unhos retos absolutamente extraordinarios. E logo temos un patrimonio histórico que é un dos maiores que hai en Europa, con 2.600 edificios catalogados, porque todo o mundo pensa na catedral, en San Martiño Pinario, pero nós temos 2.600 edificios catalogados en Santiago. Unha parte deles declarado ben de interés cultural, outros non, con toda a problemática que eso implica de conservación, de mantenimento, de pelea coa propiedade, porque os propietarios a veces teñen intereses distintos dos que ten a administración e a propia sociedade, pero o que eu me imagino é unha sociedade medioambientalmente sostible, con unhas dotacións de equipamentos e servicios extraordinarios. Ahora mesmo temos 5 millóns de metros cuadrados de zona verde no casco urbano. Repito, 5 millóns de metros cuadrados de zonas verdes no casco urbano. Son 50 metros cuadrados por habitante, que prácticamente cuadruplica o estándar que está recomendado pola ONU. Por lo tanto, esa é unha característica, bueno, pues, cidades equilibradas socialmente, ben dotadas de servicios, cidades con futuro, cidades con calidad de vida, e aí temos que encaixar retos que nos están ocasionando algúns conflitos. Seguramente en Coruña tamén pase co tema do tráfico e a accesibilidade. A nosa aposta é moi clara. Nos apostamos pola mobilidade peonil, primeiro, apostamos polo transporte público, urbano e metropolitano tamén, porque nos fixemos unha vez unha proba que é saber cantos veciños de Ames e de Teo e de Brión estaban en Santiago ás 12 do mediodía de un luns, 12 do mediodía dun martes, e o fixemos polos teléfonos móviles. E descubrimos que, por exemplo, un luns, un martes, un mércores, de promedio había casi 6.000 veciños de Ames en Santiago, porque utilizaban o móvil desde Santiago, e había 4.000 do Concello de Teo e 1.000 e pico do Concello de Brión, por poñer un exemplo. E o medimos de luz a domingo, os 7 días da semana, para saber, o que me sorprendeu é que había casi 1.000 da estrada tamén. Bueno, son datos que tú tens que dar solución, polo tanto, desde o punto de vista da mobilidade, non só os que viven no propio casco urbano, ni no propio municipio, sino tamén a un interland moi grande que está utilizando ese espacio e esos servicios. Bueno, eu creo que somos cidades moi singulares, moi atractivas, e temos que seguirlo sendo moito máis, claro. Teño que preguntarlle despois máis sobre mobilidade, un aspecto que tamén comentaremos na seguinte mesa. Santiago é unha cidade máis cohesionada, medioambientalmente máis potente, con máis servizos. Esa Coruña do futuro, que características lle gustaría, alcalde? Parecida, pero non temos control de móviles, non somos a CIA, pero Santiago está moi avanzados, que acabo de quedar, bueno, non temos deso, pero sí os retos comuns sí que os compartimos, non? Falamos de cuestións, como dicía na miña primeira intervención, que ao final a configuración urbana da Coruña é moi diferente, falaba Pepe, non? 30 km cuadrados de centro urbano e 180 rural. A Coruña ten unha configuración completamente diferente, nós somos unha península, chegamos aos 39 km cuadrados cunha densidade de poboación altísima, e en forma de península, non hai máis para onde crecer, porque ou anexionamos concellos limítrofes ou somos o que somos, pero os retos respecto da que comentaba o alcalde pois son similares, non? Falamos dunha sociedade máis sostible, máis inclusiva, porque é certo que nos demos conta, sobre todo na resposta á crise económica que derivou da pandemia, de que non podíamos deixar a ninguén atrás, e por iso desplegamos unha batería de medidas no eido da protección social que fixeron precisamente que non se deran as cifras de exclusión que se deron pois na crise do 2008, por exemplo. Hai unha liña moi fina entre estar dentro do sistema e a exclusión social. Nos
tivemos como primeiro obxectivo que ninguén cruzara esa liña e, polo tanto, desplegamos na pospandemia 2 planes que foron coñecidos como Presco, onde mobilizamos 20 millóns de euros en recursos propios sen axuda de outras administracións, precisamente para reactivar económicamente a cidade, para dar axudas a quen peor estaba a pasar, mesmo asumindo competencias impropias do Concello e para desplegar ese escudo de protección social que mantivo a flote a moitas familias. Eso é unha sociedade inclusiva, tamén con proxectos de carácter internacional que foron recoñecidos en Europa, como a OMAPU, que foi a Oficina Municipal de Apoio ao Pobo Ucraíno, onde fomos cidade acolledora, que a día de hoxe temos xa familias completas ucraínas vivindo con nós traballando na cidade da Coruña, que se integraron perfectamente grazas precisamente a este traballo. Falamos tamén, e falo de reactivación económica, porque creo que era un dos puntos que necesitaba a cidade da Coruña despois dos últimos 8 anos, onde tiña que volver a despuntar, a liderar no eido económico. Comentei a cidade das TIC, pero nos albergamos prácticamente o 50% das empresas relacionadas coa tecnoloxía TIC, coa inteligencia artificial de toda a provincia, e ese polo de atracción ten que ser tamén un polo tractor, porque con ese dinamismo, ese liderazgo que leva adiante a cidade, tamén se reflicte nos concellos limítrofes e no resto da provincia de Galicia tamén. Hai poucos días elexí a Coruña como sede da ESIA, o que vai supoñer, pois creo que un punto de inflexión neste sentido, non só para a cidade, sino para o resto de Galicia, traballando en isto que din os modernos das sinerxias, non? Pero que non deixa de ser traballar todos xuntos en obxectivos comuns, e creo que é cara onde temos que ir. E despois nos levamos a cabo un modelo de transformación urbano que, como decía tamén o alcalde, está baseado no cidadán. Eu xa non falo de peatóns, porque falar de peatóns é contrapoñelos ao vehículo privado, e creo que hai que ir cambiando tamén a linguaxe. As cidades teñen que estar pensadas para as persoas, e desto nos decatamos tamén na pospandemia, cando todos precisábamos espazos abertos onde sentirnos seguros, o aire libre, e saber que temos que dominar, entre comillas, o espazo urbán e non ser dominados polo vehículo, non? De aí que leváramos adiante ese proxecto de rolda peonil. Tiñamos 2 rondas para tráfico rodado na Coruña, fixemos esa terceira ronda peonil de 3,5 kilómetros que cruza toda a cidade, é dicir, un pode cruzar a cidade da Coruña camiñando nese plan Coruña Camiña. Apostamos pola ampliación do carril bici, das redes ciclables, das novas formas de mobilidade, a bicicleta, o patinete, ir camiñando, e tamén reducir a velocidade a 30 km por hora para facer vías compartidas que calmaran o tráfico e fixeran esa cidade pois máis amable, máis medioambientalmente máis sostible. Apostamos nas diferentes convocatorias de fondos europeos polas zonas de baixas emisións e por facer esa cidade pois na que tamén poden vir os veciños de Ames, da Estrada e de Briona a pasear e a disfrutala, onde un se sinte cómodo, tranquilo, e os de Santiago, por suposto. Xa sabedes que as portas están sempre abertas. Nesa transformación, porque xa estamos coñecendo un pouco os mimbres, non? E sobre todo os retos, e que deseño de cidade, cal é a aposta de deseño de cidade que teñen desde cada unha desas cidades, Santiago de Compostela, a Coruña, con configuracións diferentes, pero que máis proxectos xa se teñen executado? E despois mencionar tamén nesa folla de ruta de futuro que outros, non? Chegado co paso do tempo, estes son proxectos a moitos anos vista, claro. Bueno, entre as cidades é normal que haya un certo nivel de competitividade que se pode plantexar a veces en temas como da ESIA ou como outros, pero esencialmente ten que haber un nivel de colaboración e de complementación. E neste sentido, o que non ten sentido é que todos vayamos ao mismo e nos peleemos polo mismo, sino que na medida do posible cada cidade define o seu propio perfil e trate de buscar perfiles que de alguma maneira poidan ser máis colaborativos e sumen cos perfiles do que ten ao lado. No caso de Santiago, nos, lóxicamente, Porto non temos que asumir que o noso Porto está en Coruña, non nos queda máis remedio. Entón, nos facemos unha aposta
por ser unha cidade desde o punto de vista das comunicacións troncal, das comunicacións ferroviarias, das comunicacións por autovía e das comunicacións aéreas. E en ese sentido, pois estamos razonablemente ou francamente satisfeitos do resultado acadado. É dicir, este ano a estación de tren noso superará os 3 millóns de viaxeiros, o aeroporto xa superou os 3 millóns de viaxeiros, e en mercancías ocupamos unha cuota de mercado en Galicia do 86,5%, que é unha proporción pois claramente non mayoritaria, sino incluso claramente abrumadora. Entón, por onde van os nosos proxectos troncales? Pois, por exemplo, desde o punto de vista das comunicacións, por completar a rede de infraestructuras para completar a rede perimetral da cidade, porque se acabe de unha maldita vez a autovía Santiago-Lugo que levamos pendientes dela un montón de tempo. Ahora, afortunadamente, parece que para o 2024 estará rematada, que se faga a nova terminal de viaxeiros do AVE, porque a que temos está total e absolutamente superada, non ten capacidade. Calquera que vaya un venres a Santiago, pois verá que pode atoparse 2.000 personas ali e, bueno, aquilo non ten capacidade para absorber ese volumen de personas en un momento determinado. Por lo tanto, nos seguimos apostando por esas infraestructuras e equipamentos que son troncales non só para nós, sino para un interland determinado, moi amplio. E eu vou pedir perdón por unha digresión. Eu son fillo de ferroviario. Cando eu me vin de Guadix para Santiago, meu pai era o xefe de estación dunha estación que se chamaba a Susana. En Santiago había en aquel momento a estación da Susana, a estación de Cornes, a estación de Verdía, a estación de Laraño, non me acordo, había 6 estacións en total en Santiago. Agora, co tema do AVE, o problema é que non é que non haya máis estacións en Santiago, é que non hai estacións en ninguna parte. Quero decir, o tren para en Coruña, para en Santiago e para en Ourense, pero non para polo medio en ningún sitio. Por lo tanto, toda esa configuración cambiou e é vital non só para un municipio ou unha cidade, sino para un interland cada vez máis grande que se ten que servir de ese núcleo central, de este posto central. Bueno, nós queremos manter esa configuración. Falábamos antes da mobilidade, supoño que salirá en outro momento. Para nós é un reto, pero a prioridade é peonil, transporte público, transporte, digamos, lixeiro. En ese sentido, pois eu espero que temas como as bicicletas, e non me atrevo a falar do monopatín ou de outros sistemas, pero, bueno, eu creo que eso vai ir para diante e vai coller un peso absolutamente fundamental. E depois hai outros ámbitos nos que estamos metidos, tanto Coruña como Santiago, como é o tema hospitalario ou como é o tema das nosas universidades, que todos nos facemos unha aposta polo desenvolvimento no ámbito científico-tecnolóxico. Vexo que Coruña escolle unha línea, nos escollemos unha línea tamén complementaria, decía antes, da biomedicina e de todo vinculado a ese tipo de titulacións. É o máis importante, desenvolver un tecido económico vinculado a ese saber. A mí, non hai demasiado tempo, nós temos unha relación moi intensa con a cidade alemana que se chama Regensburg ou Ratisbona, que, se vos digo así, bueno, era onde naceu o anterior Papa, é unha cidade de Baviera, pero é onde está a sede da Bayer. E ten unha universidade moi potente, sobre todo no ámbito bioquímico. E me decía un catedrático desa universidade, me decía que ele estaba vendo que Santiago, en esa materia, estaba igual ou máis adiantado que Regensburg. Decía, a diferencia é que nós temos a Bayer e vos non. E, efectivamente, é unha diferencia absolutamente importante. Bueno, nós non sei se podremos ter a Bayer en unhos anos, pero que sí temos que facer é que toda esa capacidade investigadora, con máis de 1000 investigadores que traballan en ese ámbito en Santiago, temos que ser capaces de convertirlo en tecido económico e productivo, e non que eso sirva simplemente para patentes que logo se van a producir en Alemania, e expertos que están traballando e investigando en Santiago, pero que logo os ficha a Bayer e os leva para Alemania ou os leva para Inglaterra,
para seguir o seu traballo aí. Nós temos que ser capaces de darlle continuidade a esos proxectos. É un reto de futuro fundamental. Ese carril 30, esa raldada que falaba de máis de 3 km, potenciación do uso das bicicletas, que máis proxectos xa teñen executado transformando a cidade da Coruña? Bueno, nos fixemos esa transformación en tempo récord porque é certo que a pandemia fixo que se aceleraran transformacións urbanas que podían levar máis tempo, pero porque a poboación así o demandaba, de aí que recuperásemos 55.000 metros cadrados para usos peonís e para usos públicos, que se fora transformando o xeito de moverse pola cidade e que pouco a pouco esa nova mobilidade máis blanda e máis sostible fora calando na ciudadanía. Igual que comentaba o alcalde Bugallo, apostamos por esa mobilidade peonil, polo transporte público e despois polos vehículos lixeiros. A toda esta transformación urbana chegábamos tarde, a cidade chegaba tarde en algunhas infraestructuras pendentes moi necesarias, estábamos de últimos en Galicia e afortunadamente se desbloquearon e están xa en marcha. Falo da estación intermodal, que é unha infraestructura importantísima para garantir a conectividade da Coruña co cinturón metropolitano, porque é verdade que esa concepción de Coruña como aldea gala aislada está superada. Nos somos a cabeza dunha área metropolitana de máis de 400.000 habitantes onde a nosa vida circula e transcurre ao redor deses concellos e, polo tanto, hai que artellar unha mobilidade con visión metropolitana. Non podemos mirar únicamente para dentro e para a configuración da cidade, porque nós temos xente que vive na Coruña pero traballa en Arteixo, vai á praia ao Concello de Oleiros, fai actividade deportiva en Culleredo, é dicir, é ao revés, non? Moita xente que reside ou traballa noutros concellos e que ven a Coruña a pasar tempo de lecer ou mesmo a súa xornada laboral. E esa visión é a que temos que ter a hora de dar solucións á mobilidade. E por eso a estación intermodal será ese punto de inflexión tamén que nos permita artellar mellor as comunicacións. No eido da mobilidade é tamén un dos retos máis importantes que ten a cidade da Coruña para os vindeiros anos, é a desafectación, como dicía ao principio, dos terreos do porto interior, xa que co tren a Langosteira, 17 anos despois da súa construción, xa desbloqueado tamén, pois se poderán desafectar terreos que son da cidade, porque o porto de cidade é a cidade é do porto e temos que integrar esa nova cidade, porque ademais é dun tamaño considerable na propia configuración urbana da Coruña, pensando nesa cidade do futuro. Eu sempre falo de facelo con luces longas, non con plantexamentos cortoplacistas, porque será a cidade do futuro e será a cidade que deixaremos en herdanza as vindeiras xeracións e, polo tanto, hai que facer unha planificación baseada precisamente nos principios do respeto ao territorio, da cohesión social, da inclusión e da sostenibilidade que inspiran a xenda urbana da Coruña. Falábamos tamén de infraestructuras sanitarias. O CHOAC, por fin, vaise ampliar o último dos hospitais que quedan en Galicia por facer unha necesaria ampliación, e esas grandes infraestructuras van acompañadas da propia reactivación interior e dos cambios interiores, dende cuestións que poden parecer menores, como peonalizacións de rúas que transforman de golpe un barrio porque reactivan o comercio nesa rúa, porque lle dan calidade de vida, porque se revalorizan os inmobles que están nesa zona, pois van cohesionando pouco a pouco toda a cidade. En ese capítulo de mobilidade, o que insistimos porque é moi importante para os de fora, para os de dentro, unha vez xa teñen executado, apostado por estes proxectos, agora na actualidade que problemas segue a haber na Coruña, en Santiago, en relación á mobilidade? Vou decir antes unha cosa que me pareceu moi interesante a partir do que dixo a alcaldesa de Coruña. Por exemplo, o proxecto do tren de Punta Langosteira. É imprescindible para Coruña, é imprescindible para o porto exterior de Coruña e é imprescindible para Santiago. E o mellor non saben por qué, é que se o tren de Punta Langosteira se une coa rede do eixo atlántico, o eixo atlántico será mixto para mercancías e para viaxeiros. Se non fora así,
O eixo atlántico está convencido solo para viaxeiros. Nós temos unha aposta por facer unha estación de mercadorías no polígono da Xionlla e temos expropiados os terrenos desde o ano 2005, levan 17 anos expropiados. E o tren pasa por ali, pero para que pare, ten que transportar mercancías. Entón, a clave está Punta Langosteira, Coruña, Santiago, Vigo, Ourense, Barco de Valdeorras, conectar coas redes transeuropeas, porque iso é absolutamente fundamental. O transporte ferroviario é fundamental para asegurar a viabilidade dos nosos portos, e iso é importante para Coruña, pero tamén é importante para nós. Eu falaba de sinerxias deste tipo no que todos nos beneficiamos de cousas que se obteñen, por eso me parece un triunfo moi importante para Coruña e absolutamente imprescindible para nós tamén. Con relación á mobilidade, nós temos aí un pequeno matiz con Coruña. Coruña, hai xente de fora que traballa en Coruña e moita xente de Coruña que traballa fora. No caso de Santiago, eso non se dá. Temos 67.000 empleados, 38.000 son de Santiago, 29.000 son de fora. De Santiago, como moito a traballar fora, poden salir sobre 3.000 personas. Por lo tanto, non hai correlación entre os que se van e os que se veñen. É basicamente un núcleo de atracción de personas que veñen a traballar ou veñen a demandar servicios á propia cidade. Se unha área urbana, porque ahora eu creo que moitos términos temos que falar de área urbana máis que de municipios, os municipios cada vez se nos queda máis cativo, temos que entender que dentro da área urbana vai haber unha interrelación e unha mobilidade moi potente. Para nós, hoxe, tan importante asegurar o transporte urbano nos Tilos, ou en Milladoiro, ou en Bertamiráns, como en calquer barrio de Santiago. Porque se non temos asegurado esas líneas de transporte, terán que vir no seu coche. E logo temos o problema dentro de Santiago. Santiago é unha cidade que ten 98.000 habitantes empadronados, pero circulan 100.000 coches cada día. Bueno, parece difícil de explicar, de non ser por todos estos factores que se están producindo. A única forma de ordenar a mobilidade dentro é que o transporte metropolitano funcione. Ahora mesmo a línea de Milladoiro está movendo 1 millón de viaxeiros ao ano, a línea dos Tilos está movendo case outros tantos, a línea de Bertamiráns de momento aínda non está ao mesmo nivel, pero seguramente o estará dentro de moi pouco tempo, e iso é magnífico para todos, para os veciños que viven aquí e traballan ali, pero tamén para nós, porque nos permite ordenar ese fluxo de personas. En ese sentido, a aposta que todos fixemos pola intermodalidade, nos a concentramos todos no mesmo punto, o traslado da estación de autobuses pegada á estación de ferrocarril, en esa zona do Orre, onde por un lado vai a vir o transporte regular, por outro lado o transporte ferroviario e por outro lado o transporte metropolitano, e todo na mesma zona, nos vai, xa nos está montando un Cristo, será máis grande ainda no futuro, pero tamén nos obliga a adoptar medidas que a veces non son comprendidas. É unha zona onde se van a mover 7 millóns de viaxeiros cada ano. Pois unha zona onde se moven 7 millóns de viaxeiros cada ano, obviamente temos que priorizar esos 7 millóns de viaxeiros, por eso ás veces non se entenden remodelacións como as que facemos do Orrio e a xente che di, oye, parece de esparvos, se o puxerades así con 2 carriles funcionaba mellor. E non, hombre, é que o noso objetivo non é facilitar que vayas por aí, é conseguir que non vayas por aí, que solamente vaya por aí o que ten que ir, e o resto que se metan polo túnel e que vayan por abaixo, porque nós o que tratamos de priorizar é que todos os que baixan na estación de autobuses, todos os que baixan na estación de tren, todos os que irán baixando do transporte metropolitano, porque a línea do Milladoiro a imos sacar para aí probablemente dentro dun mes, pois poidan moverse peatonalmente, están no centro da cidade e desde aí se poidan mover peonilmente ou a través do transporte urbano. Bueno, é un cambio conceptual que nos vai a costar moito. Ora, Coruña aprobou a zona de baixas emisións, nós imos aprobar o luz que ven. Afortunadamente o Ministerio aínda nos sacou os parámetros que deben cumplir as zonas de baixas emisións, o cal nos permite acotar as zonas de baixas emisións,
pero non meternos demasiado en que consecuencias se van derivar desta declaración de zona de baixas emisións. Eso iremos vendo con un pouquiño máis de tempo, pero a folla de ruta está claramente trazada. O obxectivo, nós empezamos pola cidade histórica, meteremos tamén a zona do Restollal, que é a zona do Corte Inglés, e iremos ampliando progresivamente as demais áreas de Santiago, pero terá que ser a través dun proceso progresivo. Co Smart Tiago, que se finalizou precisamente onte, nos permiteu instalar todo un sistema de control de accesos a través de cámaras e a través de sistemas de pesaxe que nos permiten, en un momento determinado, nos dan a infraestructura tecnolóxica para que, según vayamos tomando medidas, as poidamos aplicar. E, ao mesmo tempo, un proxecto que nos presentamos dentro destes proxectos Next Generation, que a reordenación do reparto de mercadorías, máis aló de que este levantando ampollas, porque preventivamente hai sectores, pois, lóxicamente, que se poñen á defensiva. Ainda hoxe había algún que decía sobre o vehículo sin conductor. O vehículo sin conductor son tecnoloxías que estamos desenvolvendo cara ao futuro. A clave é que a medio plazo a distribución de mercadorías ten que cambiar, ten que facerse a través de vehículos máis pequenos e terá que facerse a través de vehículos de baixas emisións ou de cero emisións. Ese é un proceso de cambio inevitable que teremos que desenvolver políticamente de forma o máis pacífica posible e o máis negociada posible, pero todos debemos saber que ese cambio é un camiño que temos que percorrer todos. Menciona Sánchez Bugallo que hai moitas medidas, non? Que moitas veces non son comprendidas. No primeiro momento. Claro, isto pasaría seguramente tamén na Coruña. Quero yo tamén plantexar para que lembre un pouco, supoño, alcaldes a certos momentos, non? Bueno, sempre hai, en cada cidadán, non? Xa se di, hai un adestrador de fútbol, un político, etc. Sabémoslo todos perfectamente. E que problemáticas siguen existindo neste momento no tocante á mobilidade? Bueno, hai unha que está cuantificada, que son os 120.000 vehículos privados que entran cada día na cidade da Coruña. Eso é, nunha cidade, como digo, de 39 km cuadrados, é un problema. É un problema porque a cidade non estira, non é un chicle, non hai forma humana, ou poñemos uns coches encima dos outros, ou é imposible que ese volumen de tráfico que soporta a cidade da Coruña se manteña no tempo. De aí a importancia que comentaba da intermodalidade, precisamente para que a xente que entra co seu vehículo poida facelo en transporte público, que chegue da área metropolitana en un bus metropolitano e que cando estea na estación intermodal da Coruña poida coller un dos buses vermellos, que son os de transporte urbano, e desplazarse cara a todos os barrios da cidade. Ou camiñando. Esa é o xeito de buscar esa cidade máis sostible, non? Moitos deses 120.000 vehículos entran na cidade cunha persoa nada máis, non? Si metemos a cada persoa que vai soa nun vehículo en un autobús, pois vemos que a densidade de tráfico baixa. Entón, temos ese é un dos maiores problemas, non? Se producen atascos, efectivamente se producen atascos porque as estradas son as que son, as vías de circulación son as que son, pero o tráfico rodado vai en aumento. E, bueno, pois, cara a ese cambio é o que temos que facer. Hai resistencia? Sempre hai resistencia. Sempre hai, porque cando levamos unha inercia e estamos acostumados a facer sempre o mesmo, que veña alguén e de repente nos cambie o noso modo de vida ou o noso xeito de relacionarnos co medio urbano, pois pode xerar resistencia. Pero unha vez que as medidas se implantan e se disfrutan, non teñen volta atrás. Eu o comprobei en varias ocasións, tomando decisións que podían entenderse como arriscadas ou que podían ter contestación social, pero efectivamente gobernar é tomar decisións. O que non se equivoca nunca é porque nunca toma decisións. Claro, iso é un xeito moi cómodo de estar, pero non de facer. Creo que hai que facer, hai que gobernar. Eu cheguei con un programa electoral baseado na mobilidade sostible e o estou levando a cabo, e a verdade é que máis alá do ruído puntual que poida facer que amose resistencia ao cambio, o certo é que as rúas
se están a disfrutar. E poño un exemplo que foi na rúa Alcalde Marchesi, no barrio de Catro Camiños, esa rúa gris, xa de coches e de doble fila, onde non se veían os comercios porque os tapaban os vehículos que estaban aparcados na rúa, que vai dende a fonte de Catro Camiños, máis ou menos, a Ramón y Cajal, onde está o Corte Inglés, para que nos situemos. Ben, ali fixemos unha proba no ano da pandemia de pechar a rúa ao tráfico rodado na época do Nadal, datas como estas, e, bueno, pois favorecer que pois a xente camiñara pola rúa, disfrutara e tal. Claro, un chegaba ali, tiña todo o espacio para estar, os nenos xogaban, pero a rúa era gris, había diferencia entre a beira rúa e a calzada, e aquelo non estaba bonito. Pero a rúa, porque claro, non podemos ter esa rúa pechada, porque o tráfico, os aparcamentos, etc. E recordo que fun ver a experiencia da rúa cara a final de ano e teño que confesar que, bueno, pois acudín un pouco asustada porque dixen, a saber aquí os comerciantes, os veciños, que pensan e tal. E claro, cal foi a miña sorpresa cando o que me pedían era que a deixara, por favor, ata máis alá das rebaixas para poder aproveitar que a rúa estaba chea de xente, pero recordo unha señora que se asomou ali a unha peluquería co papel albal na cabeza e me dixo, alcaldesa, déjela así, hágala bien e déjela así. Entón, daquela pensamos naquel proxecto, diseñamos un proxecto, hoxe é unha rúa moderna, peatonalizada, con cor, onde os comerciantes aumentaron as súas ventas precisamente porque a xente ve as tendas, pasea, camiña, disfruta, hai nenos xogando na rúa e creo que o que nun principio podía ofrecer resistencia hoxe pois se comprobou un éxito, non hai caos de tráfico, non hai problemas para aparcar, non hai ningunha das 7 plagas que ian caer por peonalizar unha rúa, non? E creo que esa é a idea, o ir facendo, deixar un tempo para que as medidas calen e se disfruten, porque o espazo recuperado para a ciudadanía é un espazo que non volve o vehículo privado. Eu sempre digo que na Praza de María Pita se aparcaba. Meu pai aparcaba o coche na Praza de María Pita. Se eu chego dentro dun rato da Coruña e digo que vou meter os coches outra vez na Praza de María Pita e que me falta praza para escapar correndo, porque ninguén se imagina que nun espazo amplio, cómodo, onde un pode estar ali tomando un café e os nenos xogando sin ningún tipo de perigo, se poida aparcar de novo, non? Quen fala da Praza de María Pita fala de Rego de Auga, fala da Rúa Barcelona, fala da Alcalde Marchesi ou da recente Rúa Compostela. Ninguén se lle pasa pola cabeza volver a meter os coches onde o espazo xa foi recuperado. E entón hai que dar un tempo, é certo que hai resistencia a certas medidas, pero tamén é verdade que os hábitos cambian. Meu pai baixaba a comprar o pan en coche, aparcaba en doble fila, entraba na panadería e daba ali a volta para volver para casa, 500 metros. Ninguén colle o coche hoxe para ir a comprar o pan, pero é que as prioridades tamén cambian. Eu non son tan maior, teño 40 anos, pero cando eu cumplín os 18, o obxectivo dos 18, o único obxectivo que tiñamos a miña xeración na cabeza era sacar o carné e coller o coche, sí ou non? Sí, ben. Entón, ti colles, a mí me tocou o coche de terceira man porque xa viña das miñas irmás, pero eu quería os 18 para ter o carné e o coche. E a miña xeración toda quería sacar o carné e o coche. Eu teño 3 sobriños maiores, ningún ten carné, pero que nin o precisan, nin teñen en mente carné de conducir, pa qué? Ir a la autoescuela a estudiar, pa qué? Non precisan coche, se moven pola cidade en bus, camiñando, en bici, en patín eléctrico, non queren agarrarse a un territorio porque non saben se o día de mañá van facer ou van estudar fora ou traballar fora, para que fago co coche. As prioridades cambian. E cando as prioridades cambian e as novas xeracións que veñen teñen outras prioridades na súa vida, nós temos que ir adaptándonos aos tempos e cambiando con eles. E, polo tanto, as cidades se teñen que adaptar ás prioridades da xente. A xente busca facer deporte ao aire libre. Demos espazos para que fagan deporte ao aire libre. A xente busca seguridade, esparcimento, démoslle espazos. A xente quere voltar ao comercio de proximidade. Fagamos cómodo que a xente poida ir ao comercio de proximidade, porque senón o que estamos a facer é expulsalos da cidade cara aos centros comerciais. Se nos apostamos polo pequeno comercio, se nos apostamos pola tenda de barrio, temos que dar facilidades para que a xente poida ir á tenda de barrio, a do seu barrio e a do barrio do lado, o que pode ir perfectamente camiñando.
Nesta xornada que está impulsada, como sabedes, polo Concello de Ames, tratamos tamén de poñer en valor as axendas urbanas. Que papel no voso caso xoga? É dicir, que poderíades facer ou que non poderíades facer sen ter unha estructura, unha estrategia como a Axenda Urbana 2030, plantexo vos o mesmo coas EDUSIS, as estrategias de desenvolvemento, porque temos que ir avanzando, en que medidas son fundamentais para executar os vosos plans para a cidade? Bueno, a Axenda Urbana é imprescindible en dous ámbitos distintos, e o máis importante é o segundo que vou a decir. No primeiro, cara ao futuro, para acceder a calquer tipo de fondos europeos vai a ser requisito exixible, obligatorio, o dispoñer de Axenda Urbana. É dicir, as cidades que optamos os fondos Next Generation, todos nos comprometimos a elaborar a Axenda Urbana, porque sabemos que vai a ser un requisito obligatorio que se debe cumplir. Por lo tanto, hai un interés claro en ese sentido. Pero o interés fundamental non é eso. O interés fundamental é que toda cidade necesita un proxecto e un modelo para saber a onde ir. E a Axenda Urbana nos dá a oportunidade, no fondo é un planeamento estratégico, que ademais, tal como está concebido, ten que ser o máis consensuado posible e o máis participado posible. No caso noso, o articulamos a través do Consello Económico e Social. Como vexo que está aí María Cadaval, que foi a que coordinou xunto con Santiago Lago o proxecto de participación, estou seguro que eles vos entrarán máis nos detalles, pero basicamente nós o que buscamos foi, por un lado, un órgano base de participación, que no noso caso é o Consello Económico e Social. A partir de aí se articularon un montón de equipos de traballo con participación de todos os grupos políticos e de todos os grupos e axentes sociales, e buscamos a dous profesores de universidade para coordinar todo eso, porque entendíamos que se eso se facía desde o goberno, probablemente podía xenerar dificultades, rechazo e conflictividade política inevitable. Por lo tanto, nos parecía o máis oportuno. O segundo é buscar uns equipos técnicos solventes para que nos respalden desde o punto de vista dos estudios que é necesario facer. Nos buscamos dous equipos técnicos, un da Universidade de Santiago, que é o IDEGA, Melchor Fernández, que ten unha especie de observatorio no ámbito económico e social e que nos permite cada 3 meses saber canto venden as tiendas de alimentos, canto venden os comercios de roupa, como vai funcionando toda a economía da ciudad, como vai evolucionando o paro. É unha medición continua. Tamén foron os que se ocuparon das medicións das chamadas telefónicas, que non foi foi a través de Telefónica. E hai outro equipo técnico que é unha empresa que se chama EOSA, que creo que tamén está contratada no Concello de Ames, que foi a que fixo primeiro o estudio de análisis e diagnóstico, e despois en cada fase, según iban avanzando nos GIS, eles iban dándolle forma a todos esos documentos hasta chegar ao plan de acción que foi aprobado polo Pleno da Corporación, se non me equivoco, o 12 de setembro pasado. Bueno, é vital saber a onde vamos. Eso, hai un refrán, hai un dito que lle atribuyen a Séneca que di algo así como que ningún viento sopra favorable a quen non sabe a onde va. Por lo tanto, primeiro é fixar o obxectivo e a partir de aí fixar unha folla de ruta. E como estamos traballando e pensando na hipótesis da década próxima, é imprescindible buscar o maior consenso político e social. Unha, porque non sabes se vai a seguir o mismo goberno e, polo tanto, co mismo compromiso ao longo de todo ese tempo, pero en segundo lugar, porque é imprescindible que haya o maior nivel de consenso social posible para que sea un proxecto compartido e, polo tanto, na medida do posible, tratar de acotar a hipotética conflictividade. As persoas, a costumbre, a inercia que falaba Inés, é moi determinante. No primeiro momento que lle dices a unha persona que non pode ir no coche a comprar o pan, vai lle parecer mal. Despois, ao cabo dun ano, vai lle parecer unha tontería coller o coche, pero de entrada lle vai parecer mal porque o interpreta como unha limitación da súa liberdade personal e porque, sobre todo, os que somos dunha determinada xeneración, asociamos que cais demasiado, temos o coche demasiado empoderado. Bueno, pois,
temos que ir cambiando os hábitos da nosa población, é un proceso imprescindible e é un proceso que ademais ao final generará unha sociedade moito máis rica, moito máis madura e moito máis sana tamén, é moito máis sano andar a pé en bicicleta que andar metido no coche, eso seguro que é para a menor duda. Esas axendas urbanas, esas estrategias, que oportunidades brinda o contar con ela? Bueno, o máis positivo do proceso de elaboración da Axenda Urbana da cidade da Coruña creo que foi ese proceso de escoita con todo o tecido social e todos os sectores sociais que traballamos durante meses, onde ese documento non é un documento unilateral creado polo goberno para o seu debate, non é un documento que se crea das aportacións que fan dende o tecido productivo e nos contamos pois con empresas relevantes como Inditex, a Banca, Hijos de Rivera, etcétera, máis as pequenas e medianas empresas, de todos os sectores, tamén a Universidade da Coruña, os grupos de investigación demais que participaron na configuración da Axenda Urbana, por suposto, todas as asociacións de veciños, Federación de Asociación de Veciños, clubes deportivos, asociacións culturais, veciños anónimos que chegaban a participar e ese traballo enriquecedor de toda a cidadanía foi o que configurou a Axenda Urbana. A Axenda Urbana non é, por suposto, os partidos políticos con representación na corporación tamén participaron nese proceso porque entendemos precisamente que é un documento que ten que servir a futuros gobernos, non é un documento de parte, é un documento de cidade e con esa filosofía e con esa premisa fixemos encontros en todos os centros cívicos, encontros onde, bueno, ao principio dicíamos, pero canta xente vai vir, canta xente vai a participar, de repente chegábamos a un centro cívico, había 50 personas ali dispostas a facer aportacións e propostas. E o diagnóstico é curioso porque se parecía moitísimo ou era prácticamente similar ás premisas coas que se deseñan as cidades do futuro. Non todo o mundo falaba de cidade inclusiva, sostible, humanizada, etc. Non había, porque podía haber unha proposta que dixera, no, quero unha ciudad para los coches, e agora muchos coches, ninguna proposta, que se tería recollido esa proposta, non? No documento, non existen propostas que vayan contra os tempos, eso quere dicir que a sociedade moito máis madura probablemente do que pensan os que a queren tutelar e os obxectivos son comuns e ese documento que foi dos primeiros en ter sido aprobado nos permite tamén traballar no futuro pois precisamente na estrategia EIDUS, na estrategia de captar fondos europeos e agora cos fondos de recuperación, transformación e resiliencia, os Next Generation, somos a cidade de España que máis fondos Next Generation captou despois de Madrid, o que nos permite afrontar retos dende a rehabilitación de edificios en barrios para mellorar a eficiencia enerxética, que é algo fundamental nas políticas de vivenda, tamén apostar pola rehabilitación, ata establecer ese sistema de control con cámaras para en tempo real poder ver o tráfico e dar solucións inmediatas a problemas puntuais de tráfico, establecer gradualmente unha zona de baixas emisións, controlar carga e descarga ou implementar o servizo Bici Coruña, onde onte inaugurábamos a 29ª estación Bici Coruña, acadaremos as 55 nos vindeiros meses, en todos os barrios da cidade hai unha estación de Bici Coruña, 514 bicicletas a día de hoxe pendentes de que cheguen 90 máis, 172 eléctricas, 300 e pico mecánicas, unha cidade como a Coruña, que máis ou menos plana, pero que chove, ás veces chove pouco, ás veces chove, e era terrible, para que queréis las bicicletas que llueve? Pois mire, en Ámsterdam tamén chove e tamén se usa a bicicleta, pero claro, resulta que na cidade da Coruña neste semestre acadamos os 6.000 usuarios, duplicamos os usuarios, levamos máis dun cuarto de millón de usos de Bici Coruña, a xente usa a bici todos os días, cando chove e cando non chove tamén. Agora o problema xa non son as bicis, agora o problema na cidade da Coruña non é o carril bici e non é que poñamos estacións, agora o problema é cando chega ao meu barrio. Alcaldesa, está no barrio do lado e na miña rúa non hai estación de Bici Coruña, non chega dentro dunha semana, faíseme tarde. Entón agora a demanda é que queremos máis estacións, queremos máis bici, queremos máis carril bici. Pasamos dun extremo a outro, é dicir, en pouco tempo implementamos un sistema que cala na cidadanía, que se utiliza por... Ademais, é curioso porque é moi transversal o uso da bici,
moi transversal en xénero, homes e mulleres, moi transversal en idade, hai xente maior utilizando, que nunca pensou o mellor que collería unha bicicleta para ir pola cidade, e hai xente nova, é un uso transversal, iso quere dicir que chegamos universalmente a toda a poboación, igual que o autobús, que é un uso universal, e creo que os obxectivos se están a cumplir, non? Bueno, pois esgótase o noso tempo, precisaríamos moito máis para seguir conversando. Grazas aos dous por acompañarnos, coñecemos máis despois de escoitarvos cara onde, bueno, ahora falábamos da bicicleta, pero cara onde camiña, non? Cara onde camiña Santiago de Compostela e cara onde camiña tamén a Coruña. Xosé Sánchez Bugallo, alcalde, grazas por acompañarnos. Moitas grazas a vos. E o mismo Inés Rei, graciñas. Moitas grazas a vos e, por suposto, ao alcalde de Ames, que está aquí no público, por acollernos neste maravilloso sitio para falar de retos comuns aos concellos máis grandes e máis pequenos, que creo que é importantísimo tamén. Os dous, grazas. De contado, seguimos con máis experiencias, con máis coñecemento e con máis historias ligadas a isto da mobilidade, o capítulo máis sostible da transformación das cidades galegas.